Amarca Galicia, calidades, fiabilidades, modernidades, gracias ao esforzo, a capacidade e a experiencia. Esto define o Partido Popular, propaganda sin nada máis detrás. Millóns e millóns, e aquí falan de millóns, pero despois non hai millóns en ningún sitio, non están recogidos en ninguna partida, non aparecen nos orzamentos. É que de verdad son vostedes os reis de non decir nada facendo unha gran propaganda con grandes términos totalmente valeiros de contido. Pero isto non é o peor, o peor é que ese discurso está castigando a nosa industria a padecer o que está padecendo hoxe. Está castigando os traballadores e as traballadoras da industria galega á emigración, a pobreza e a desesperación. E vostedes, mentras tanto, siguen dándolle a propaganda e a publicidade. Grandes titulares que non levan a ningún lado e eso sí, moito turismo. Turismo fan vostedes moitísimo. Non sabemos o que traen. De México trouxeron a unha empresa Pemex para que se compre un asteleiro galego. O mellor dos asteleiros que teñamos na Ría de Vigo, o máis tecnolóxico. E o venderon con unha alegría tremendo e sin ningún tipo de garantía de nada. E agora nos falan de que van a buscar carga de traballo máis en Pemex, hai que seguir explotando Pemex, é unha gran idea, nos leva durando desde o ano 2012, pois que siga durando hasta o 2027 ou así, a ver canto vos dura Pemex. E despois, a Xenda Internacional, vamos a seguir viaxeando por aí, porque se nos dá moi ben, falamos do xacobeo e metemos o que non temos en todo caso, porque non hai nada máis. Pero, aparte desa propaganda, non nos comentou nada máis. O certo é que a plantilla de Navantia, Ferrol, está desocupada nun 95% e que o 100% da plantilla de Navantia Fene está desocupada. E ademais sin visos de solución, porque vostedes que veñen a vender aquí os esforzos do goberno galego, a aposta do goberno do Estado polos asteleiros galegos, ainda non foron quen de preguntar realmente e formalmente a Unión Europea sobre o veto á construción civil. Porque siguen vostedes dándolle largas á construción do dique flotante, están esperando a que, realmente? Canto tempo creen vostedes que lle vai a durar esta propaganda? Non sei, se que xa teñen tan claro que non van a volver a ganar unhas eleccións do mal que están facendo, que xa lle da igual seguir mentindo, pero realmente é trágico que sigan prometendo o que non están cumplindo a unha localidade, a unha comarca que ronda o 33% de desemprego e donde a mocedade realmente emigrou e se marchou. E si hai formación, porque como non teñen traballo, hai 200 operarios de Navantia que están facendo formación e outros que están facendo na reparación de, na división de reparacións. Pero non hai traballo en Ferrol. Navantia está parada, esperando por ese maravilloso flotel que non dá chegado. Pero ademais o peor é que dese maravilloso flotel Navantia Ferrol subcontratou o 70% da construción do buque. E o subcontratou con empresas da Ría de Vigo, auxiliares da Ría de Vigo. Cando os auxiliares da Ría de Ferrol, moito máis castigadas, posto que Navantia leva parado todos estes estes dous anos ou tres sin facer ningún traballo, se quedan no paro. As empresas que aguantaron esperando os de flotel non van a ter traballo. Aleva unha empresa de Vigo. Non sei que opinarán vostede dese futuro tan maravilloso do que falan. Pero que ademais, estas empresas veñen con condicións laborais inferiores ás que tiñan hai dous anos, no ano 2012. É dicir, todo o beneficio do pouquiño traballo que hai non vai a ser para os traballadores, que van a estar moito máis precarizados do que estaban antes. Si antes había precariedade no sector naval, agora vai haber moito máis. E eu me temo que volvamos a repetir aqueles accidentes tremendos que vivimos no naval, por mor de abaratar custes. En Vigo coñecemos moi ben cantos traballadores do naval quedaron con lesións permanentes para toda a súa vida e cantos perderon a vida por mor desas ganas de aproveitar, de rebaixar custes para aumentar beneficios, precarizando as condicións dos traballadores do sector. Prometen vostedes, falaban de 130
34 ofertas comerciais que ten na Bantia. Eu buscando topei 120, pero todos son especulacións. Australia, Brasil, Arabia Saudita, Qatar, pero non hai nada, é todo propaganda, non hai ni un solo contrato asignado, non hai ningún solo contrato en firme. O único que hai é promesas, promesas que non van a ningún lado. Igual cos buques de acción marítima, que tamén se prometeu e se asegurou que viña, pero ainda non se asinou ningún pedido. E o que sospeitan os traballadores de Navantia Ferrol é que o que se está buscando é o peche de Navantia Ferrol. Ese estelero está condenado a desaparecer. Porque ademais, a mí me pasma a hipocresía do goberno galego. Cando fala aquí de diversificación, de que hai que diversificar e que os esteleros poden tamén traballar para o sector eólico. Para que sector eólico? O que se está cargando vostedes directamente. Pero como, por un lado, digo que o sector naval, os asteleiros, poden empezar a traballar e a facer unha diversificación traballando para o sector eólico cando se caga o sector eólico. É que, de verdade, parece que o goberno pensa que os galegos e as galegas somos imbéciles e non nos enteramos do que pasa no noso país. Entón, non poden prometer eternamente sin nada máis. A mí me gustaría saber realmente que fixeron vostedes, que aposta fixeron, que levaron a Europa, cando se entregou a petición concreta a Europa e formal sobre o levantamento do veto, cando se vai a empezar a construir ese dique flotante que leva, eu desde que estou no Parlamento, eleccións do 2012, en todas as súas intervencións, di que aposta polo dique flotante, pero o dique flotante sigue sin aparecer. E o peor é que nos tememos de que non aparezca nunca e que realmente os traballadores de Ferrol teñan razón e o que se este traballando aquí sea o peche de Navantia Fene e a morte, polo tanto, da construcción civil en Ferrol. Polo tanto, queremos saber que previsións ten, cando van a exixir esa resposta, que previsións teñen vostedes para instalacións de Ferrol Fene e, aparte de esas maravillosas promesas, si hai algo firme para os asteleiros públicos. E en canto aos asteleiros privados, mire, o único que fixeron foi vender un dos asteleiros. E para o resto non hai nada. Mentras Euskadi, mentras Asturias, si contratan novos buques polo novo Traslix, a construcción de buques polo novo Traslix, Galicia non conseguiu nin o primeiro. Nin o primeiro, a que se debe? Cal é o problema que ten Galiza para conseguir contratacións a través do novo Traslix? Na sequía da Navantia cifras son máis de 11.000 operarios estaban empleados no ano 2009. Pouco máis dun millar no 2013. Ese é o gran éxito da súa política no sector naval. Un desemprego bestial, aparte da migración, que hai 95% das auxiliares están paradas. En tres anos pecharon máis de 100 industrias auxiliares do sector naval. Pero ademais, ahora ve a precarización bestial do mundo do traballo, a pobreza, a miseria e a explotación para os traballadores e as traballadoras do naval, que xa empezou coas empresas furgoneta, que xa empezou cos incumplimentos do convenio, que xa empezou coa intención de meter as ETTs no sector naval privado da Ría de Vigo, que hasta ahora non entraran, e, polo tanto, eu pregunto ao goberno que vai facer o goberno para garantir que o traballo que aparece no sector naval a partir de ahora non sexa como consecuencia unha maior precarización das condicións laborais dos traballadores do sector, sino que realmente sexa unha aposta por iso que vostede decía da excelencia, da calidade, da innovación. Nada máis, seguro.